Seguimos ensinando a escola por dentro. Neste novo vídeo veremos unha pequena parte dos alumnos de guitarra. Aquí temos parte dos alumnos máis pequenos aprendendo un instrumento. Ademais de integrante de Bellón Maceiras Trío e Quinteto, Cabe leva con nós na escola desde o 2011, transmitíndolle sempre aos alumnos a súa paixón pola música, ao igual que o resto dos profesores da escola. Bueno, máis ou menos na escola hai uns 30 alumnos de todas as idades e todos os niveis, pero nos adaptamos a xente. A nós o que nos importa é que o alumno disfrute. Se pide metálica, metálica, se pide folk, folk. Pero o importante é que disfrute e que teña sentido o ritmo. Eso é moi importante. Un, dos, tres, ya. A historia é que toquen con outra xente e que fagan festa coa guitarra. Hai algúns de guitarra eléctrica, de guitarra acústica española. Normalmente os mezclo todos, é dicir, se tocamos unha canción todos xuntos, os da eléctrica pois farán a melodía, outros da acústica farán o acompañamento. É dicir, intentamos facer unha canción entre todos. Según os niveis que teña cada un, pois un fará unha cousa máis fácil, outro máis... Un, dos, tres, un, dos, tres... Ahora estamos tocando unha peza da banda sonora dos Piratas do Caribe. Sobre todo o sentido do ritmo, acompañar as cancións, e se sabes cantar, pois vayas tocando a guitarra. Gracias por compartir e se vos gustou, suscribídevos a nosa canle de YouTube.